Que tal? Moi bons días, benvidos, benvidas a este especial onde nos achegamos ata o propio Concello de Vedra, a Casa Consistorial de Vedra, para estrear unha nova sección que poñemos en marcha en Radio Líder Santiago, que é, unha ventá aberta a todos aqueles alcaldes ou alcaldesas que lles apeteza participar neste formato. Un formato onde o alcalde ou alcaldesa de turno responderá ás cuestións que teñen os veciños e veciñas de cada municipio. Temos a estrea, temos que agradecerlle que sexa Carlos Martínez, o alcalde de Vedra, o que quera participar neste primeiro espazo. Carlos, moi bons días. Hola, bons días. Graciñas por participar. Nada, gracias a vos. Vedra sempre fomos valiente para iniciar camiños, guardando un máis. Bueno, o formato é que tivemos nas días atrás, incluso penso que semanas atrás, unha liña de comunicación aberta, que é o noso WhatsApp, tamén algunha chegou polas redes sociais, e tamén collemos as testemunhas in situ no propio Concello, compañeras que se achegaron cos micrófonos desta casa. E fomos recopilando, pois, algunhas preguntas, algunhas son repetidas, e polo tanto, pois, xa que abordamos o tema, pois non fai falta poñer as dúas ou tres que falan do mesmo. Está listo? Cando queiras. Este formato non ten duración, máis que escoitar todas as preguntas e todas as respostas que teña o alcalde de Vedra. Preguntas que non coñece vostede. No. Podemos dicir que non sei que me vas a preguntar. Que se espera, por certo? A verdade é que non sei, imagino que habrá preguntas de todo tipo. Pero bueno, sempre fun de responder sin saber o que me van a preguntar, sempre. Vale. Bueno, pois, estos son preguntas, insisto, de veciños e veciñas do seu municipio. Empezamos pola primeira e vai respostando. Veña, imos alá. Hola, gustaríame preguntar por que as carreteras do Concello de Vedra están todas bastante mal asfaltadas cando pagamos nos impostos correctamente. Estradas mal asfaltadas. Sí, no, a ver, xa o temos falado e máis en varias xuntancias parroquiales das que son facer cada ano, e é certo, temos moitas pistas que necesitan reparación. Eso é unha realidade. Eu creo que este ano xa fixemos un esforzo importante, primeiro cunha brigada propia de asfaltados, que estuveron entre uns 5 meses reparando moitas pistas, pero quedan moitísimas por reparar, e logo tamén, ahora pronto os veciños verán, pois xa están adjudicando unha serie de obras donde en aglomerado en Quente se van a reparar pois outras cantas pistas. Repito, siguen moitas pistas pendientes de reparación. O ano 26 vai a ser outro ano onde intentaremos estar, en vez de 5 meses, pois 6 ou 7 meses reparando pistas, que a brigada propia, e onde volveremos a meter, pois con fondos de outras administracións, como a da Diputación e da Xunta de Galicia, pois cartos para seguir millorando as nosas pistas. Ten unha certa explicación, o sea, somos un concello con un altísimo porcentaxe de servicios, e servicios costan moitos cartos, destinamos tamén moitos cartos a seguir metendo agua municipal, que era unha das grandes demandas, e claro, os cartos non chegan para todo, pero ben é certo que nesta legislatura esa crítica da veciñanza é unha crítica real e unha crítica que tuvemos que afrontar, que, bueno, pois teremos que nesta legislatura destinar tamén parte dos recursos a reparar as pistas municipales. Por tanto, somos conscientes, xa este ano fixemos un esforzo importante, como viron, en algunhas parroquias, pero ainda nos quedan parroquias por achegarnos para reparar as súas pistas. Seguiremos no 26 e no 27 e o tempo que a xente pois confía en nós. Consciente dese déficit e traballando para traballando para solucionar. Pois nada, unha das primeiras preguntas que queda respostada, imos coa segunda, alcalde. Gustaríame saber cando podría haber unha pista de un campo de fútbol ou de baloncesto, algo adaptado para que poidan xogar os nenos sin ter que ir, ou depender de que nos campos de fútbol que hai en Vedra estén entrenando, os nenos que xogan a fútbol. Como que máis infraestructuras deportivas, porque chegan a adestrar, pero está ocupado os terreos, non? Tanto en fútbol como baloncesto menciona. Vamos a ver, eu creo que fixemos un esforzo moi importante nas infraestructuras deportivas nos últimos anos, non? Porque, nos creemos no deporte,
son deportista e apoiamos ademais as entidades que fomentan o deporte no concello. E incluso con algunha infraestructura deportiva pioneira casi en Galicia como unha pista de rodadura onde poden acceder abertamente pois moitos rapazes para andar en bicicleta ou correr ou camiñar, etc. E claro, que me plantean desde esa pregunta, a ver, temos 2 campos de fútbol ben, moi ben, pero claro, ten unha alta ocupación por los distintos equipos, tanto a nivel de xente senior como sobre todo de escolas deportivas que o están utilizando. E logo temos un pabellón municipal que tamén ten unha altísima ocupación. Estás quedando curto as infraestructuras? No, eu creo que no, o que pasa tenemos que detectar onde pode haber unha necesidade. Sí que é certo que ahora temos unhas certas pistas polideportivas abertas no exterior que sí queremos nos próximos anos tamén remozar, non? Porque poñeras un pouco día, non é que non se podan practicar deporte nelas, non? Pero bueno, digamos que un chapa e pintura, por de unha maneira, e poñeras ben, porque sí que creo que temos 4 ou 5 pistas polideportivas en aberto, onde hai as porterías de futbito, máis en algunhas unhas canastas, onde sí se pode practicar o fútbol e o baloncesto, e iso é onde queremos traballar nos próximos 2 anos para que os veciños en calquer momento poidan acceder, porque son pistas que están abertas en calquer día, calquer hora poden acceder para practicar aí o deporte tanto fútbol como baloncesto. Claro, no que no pabellón polideportivo hai unhas horas libres, non son moitas, pero que se pode alquilar, e nos campos de fútbol, repito, teñen tamén unha altísima ocupación, e benvido que teñamos estes problemas, porque é dicir que se decimos temos bastantes infraestructuras deportivas e ainda así non chega, quer dicir que a xente aquí practica o deporte, o cal non é unha mala cousa. Perfecto. A seguinte ben escrita. É unha veciña e nos di que a gardería é moi pequena, que non hai prazas, teñen que leválos al Estedo. En este caso o Concello de Boqueixón é o que nos escribiu unha... Bueno, eu creo, ou teño mala información, que eu creo que non, pero eu creo que neste curso toda aquela familia empadronada en Vedra si tuvo plaza na gardería de Vedra. Pretendemos ademais que sexa así, e que non haxa en lista de espera ningún veciño de Vedra. Si son de outros concellos, pois pudera ser, non o sei, a día de hoxe, como repito, non sabía cales as preguntas, non o era preguntado, pero eu creo que a día de hoxe, que son veciños de Vedra, empadronados en Vedra, teñen plaza aquí. Todos sempre, plaza, eu creo que sí. E sempre procuramos que a teñan. É certo que tuvemos algún ano que non foi así, eu creo que fai 2 anos non foi así, pero creo que en este curso sí a teñen. E procuraremos sempre que os veciños de Vedra, que viven en Vedra, que están empadronados en Vedra, teñan plaza na gardería. E bueno, este caso concreto, se fora así, se quedara fora... Que veña a falar, que veña a falar, porque bueno, seguro que existe algunha solución. Perfecto. Entón, exhorto desde aquí que veña directamente a falar comigo aquí na alcaldía e ver cal é a problemática. Outra mensaxe, escoitámola e sigue respostando o alcalde de Vedra, Carlos Martínez, os seus veciños e veciñas. Vale, gustaríame preguntarlle ao señor alcalde por que non se lle dá prioridade aos parques nas escolas unitarias, ou en todas as escolas unitarias, porque hai algunhas que si teñen algún parque medianamente bo, pero hai outras que non necesitarían un arranxo. Bueno, non é que non lle demos prioridade, efectivamente, eu creo que é un dos temas a mellorar nas nosos inmuebles educativos, nos nosos colexios, donde o ben non hai ou é moi cativo, e por tanto necesita ou facelo ou ampliar eses parques infantiles, pero bueno, creo que na medida que podemos, económicamente vamos facendo. Fixémoslo no CEPI de Vedra, que é unha reivindicación que tiñen de fai moitos anos, cun parque exclusivo para os nenos pequenos, creo que agora ten unha zona habilitada bastante chula, pero sí que é certo que nas unitarias, mesmo en Ortigueira, no CEPI Ortigueira, ou no CEPI Ortigueira, bueno, pois é necesario poder ampliar Hai moitos centros educativos. Temos o CEPI de Vedra, temos o CEPI Ortigueira, e despois temos 3 unitarias. Como digo, ainda que ten elementos, por exemplo, no de San Xulián, é certo que agora tamén se ampliou,
nun espacio xa comunitario da parroquia, pois agora bueno, xa se empezou a facer ali un parque infantil pois máis adaptado, máis grande, con tobogáns, unha tirolina, etcétera. Pero bueno, sabemos que nunca chega, pero bueno, intentaremos. A intención é seguir aumentando. Sí, seguir aumentando. Non a mellor a velocidade que lle gustarían os responsables dos centros educativos e os pais, pero a idea é todos os anos ir poquinho a pouco millorando estes parques infantiles. Perfecto, pois aí está respostado. Imos coa seguinte. Trozos por todos os sitios. A ver, dende o principio, aí. Agora, o que me gustaría saber é cando van pois arreglar o centro de saúde porque está caindo a trozos por todos os sitios. Bueno, aí sí que vamos a ver, nos firmamos un convenio ca Xunta de Galicia para precisamente arranxar o centro de saúde. Resulta que Están tan malas condicións como di... sí, claro, sí, é un centro que ten 40 anos e que necesita unha renovación. Bueno, pois firmamos o convenio a principios deste ano, 2025, pero, claro, poñer de acordo a personal sanitario, o do centro, os responsables dos Sergas, da área sanitaria tamén, os arquitectos da Xunta, o noso, etc. Pois foi un traballo arduo nestes meses para que cos cartos que tiñamos, que eran preto de 600.000 euros, bueno, poder facer as máximas reformas posibles, non? E as que demandaban precisamente o personal sanitario do Centro de Saúde de Vedra. Bueno, pois ese consenso alcanzouse pois apenas fai un mes e pico, o sea, en outubro. As obras van un pouco máis caras do que pensábamos, van en torno aos 600.000, un poquinho máis de 600.000 euros, e, bueno, entón xa se comunicou a Xunta para bueno, pois este convenio o ben renovalo ou adaptalo ao novo orzamento, e que en vez de comezar as obras no 2025, bueno, pois a idea é empezar xa a licitación para que as obras se fagan xa no 2026. E máis, o que se nos comenta é que o ideal sería, porque claro, aquí tamén hai un tema que foi complicado, porque son as obras que hai que facer, pero temos que seguir prestando o servicio sanitario. Claro. E ese era un tema que houve que discutir, debatir e introducir, porque, claro, non hai que prestalo, pois, ese adianto que será nunhas casetas que se instalen ao redor do centro de saúde para que non se fan as obras, a xente poida seguir vindo aquí para acudir ao centro sanitario, non? E non teña que desplazarse a outro lugar. Perfecto, unhas casetas o carón de... O carón, tal. Bueno, pois todo eso, que xa está previsto ahora, hai que licitalo, ejecutalo. O ideal, e vamos a intentar, é que comecen as obras, o que nos den todos os profesionales, e que empecen as obras en torno a maio, xuño do ano que ven. Entón, vamos a procurar que as obras comencen no primeiro semestre do ano que está a entrar. Sí, pero tirando máis ben hacia o verán. Perfecto. Eso é o que nos din que sería o ideal e vamos a traballar por eso. Bueno, para 40 anos, entón... No, vamos, é precisa esta... É precisa. Perfecto. Seguinte, escrita é un dos temas pois que tamén lle preocupan os veciños e veciñas, sobre todo polo aumento de tasas para o ano que ven, e especificamente que lle preguntemos pola tasa do lixo. Que decisión tomou o alcalde de Vedra? Subila ou non subila? Bueno, a tasa do lixo xa a subimos o ano pasado. Non todo para cubrir o que é o costo do servicio, por tanto non foi unha subida como están aplicando en outros concellos, pero si a subimos porque, a ver, nos cada certo tempo sí que hai que actualizar, os costes suben, o lixo, a auga, o alcantarillado, o ano pasado tamén subimos incluso, bueno, os recibos dos vehículos e o IBE, o sea, hai que reconocelo, porque, e ademais fixemos reunión explicando por qué, porque hai que levarlle as contas ao pueblo, explicar, oiga, mire, estes servicios todos, si ludotecas, si madrugadores, si non sei que, si axudas ás entidades, todo isto ten un coste. Incluso estes servicios que se prestan, porque non hai ningún servicio que o que se cobre cubra o coste do servicio. Ningún, ni siquiera o do lixo, ni siquiera que a subida. Ningún. Non hai ningún. Entonces, ao final, claro, a medida que pasan os anos e aumentan os costes, pero os ingresos non suben, pois se produce cada vez un déficit máis grande que dificulta prestar o servicio. Nos decidimos, mira,
recortamos servicios ou simplemente facemos un esforzo todos. O Concello ten que facer un esforzo en aforrar en certos sitios, pero habrá que pedir un esforzo asequible ao veciño para axudar a manter o servicio. Bueno, decidimos facer isto, non? Un esforzo repartido en distintas tasas e impostos, entre eles a do lixo, pero como digo, xa foi o ano pasado a aprobada esa subida, claro, o veciño nota esa subida este ano cando chega o recibo, e en principio non está previsto subila máis, non? Repito, non sube todo o que debería haber subido para cubrir o coste de servicio. Cantos veciños ten o Concello e que orzamento manexa este... Vamos a ver, nós temos uns 4.900 e tantos... Chegando aos 5.000? No, neste caso Non baixamos durante moitos anos a aguantar, se estuve unha barreira dos 5.000, pero era imposible aguantar máis e baixamos fai un par de anos, pero estamos intentando con todo o esforzo do mundo, digo, incluso aforrando en partidas que a xente non o note, para manter todos os servicios que tiñamos como un concello de máis de 5.000, non? Entonces, bueno, repito, eu creo que estamos... Que orzamento manexa o Concello? O orzamento, estamos manexando un orzamento en torno a 6 millóns de euros, e depois depende das partidas, pode chegar incluso a 7 millóns de euros. Falamos da poboación e demais, outra pregunta escrita, non hai ningún terreo para edificar e a xente está marchando a Boqueixón ou Santiago? Isto non é unha pregunta, é unha especie de aseveración. Permíteme corregir unha cousa. Antes entre 6 e 7 millóns, non, creo que estamos entre... máis ben en torno a 6 millóns de euros. 6 millóns, vale, perfecto. 100 millóns arriba, 100 millóns abaixo. Vale. Que non hai lugar para edificar e a xente está marchando a Boqueixón, incluso a Santiago. Di un... non sei se veciño ou veciña. Porque... No, bueno, a ver, isto resumo claramente. O tema aquí hai casas que están construindo e casas que están rehabilitando, non? É certo que aquí a xente tiña unha gran demanda, que é ampliar os núcleos rurales. Falemos de núcleos, non zonas, nós non temos zonas urbanas como pode ser Sigüeiro, o Milladoiro, ou a Estrada, non? Ou incluso o Lestedo, Boqueixón, sí. Que me fai gracia, porque a xente fala de que marcha, pero oiga, en Lestedo tamén baixan de población, ou en Lestedo en Boqueixón tamén baixan población, é dicir, que tampouco é que está pasando en todos os lugares, non? Pero que a xente aquí non ten onde construir. Bueno, repito, hai xente que se está construindo aquí, hai xente que está rehabilitando aquí, sí que hai bastantes parcelas edificables que están á venta, outra cousa o precio que teña, evidentemente, e incluso as viviendas. É certo que creo que levamos 2 ou 3 anos onde a xente xa moderou os precios e xa ativou algo o mercado, pero repito que hai máis de 100 ou 100... fijo máis de 150 viviendas que podrían salir ao mercado, non sei por que as familias non sacan ao mercado para alquilar ou para rehabilitar ou para comprar para vivir, non? 150, ou máis, sí, ou máis. Claro, pero isto pasa en todos os lugares, non? Repito, a xente que demande, non, é que eu quero na miña parcela poder construir. Bueno, e iso como se logra? Podendo ampliar os núcleos. Pero, repito, isto dependemos da lei do suelo. No ano 2010, a lei do suelo de Galicia determina que a ampliación dos núcleos xa non é por distancia, senón é por densidade de edificación. Non vamos a explicar aquí na radio, sí. Pero iso que di é que, tal como está configurada a lei, que non depende do Concello, desde o ano 2010, non temos posibilidade legal ninguna, da igual que o goberno PP, o PSOE, o BNG, ou os independientes, calquer modificación que plantexemos para ampliar os núcleos vai a chegar a xente de Galicia a vivir tumbada. Por unha cuestión legal, non porque non teñamos o desexo. E iso só explicamos unha vez, e dúas, e moitas veces. E eu sei que esa é a gran demanda. Nos intentamos facer o que podemos, pero temos unhas limitacións legais que, mentre non se modifica a lei do suelo nese aspecto, é moi difícil que aquí poidamos ampliar os núcleos. De feito, é virgencita, que me quedé como estoy. Sí. Non vamos a contar o que está pasando noutros concellos que están adaptando, que non tiña pesón, e están elaborando pesón, e resulta que os núcleos que tienen definidos, en vez de ser máis grandes, resulta que son máis pequenos. Por tanto, como dicen, virgencilla, que me quede como estoy. Pero bueno, sei que é unha demanda que temos, pero bueno, que non depende ahora mismo de nós. Porque está moi ben, a xente que quere vivir en Vedra, que é unha boa nova tamén. Nós aí o que estamos facendo é intentando mobilizar. Hai terrenos que son edificables e temos que intentar buscar a maneira de que eses terrenos salen ao mercado. Buscar a maneira de que esas viviendas que se poden
rehabilitar, que se poden alquilar, que salgan ao mercado. Eso que temos que intentar facer. Políticas municipais que impulsen iso dentro dunha titularidade privada, que, bueno, non debe ser sinxelo. Imos escoitar outra mensaxe que nos chega. Veña. Sugerencia, o meu fillo estudiou aquí en Vedra, no colegio, e tuvemos que ir a Peleteiro, a Salle, como a pedir dedo para poder xogar partidos de baloncesto. Gostaríame que aquí en Vedra a xente que lle guste o baloncesto tamén teña opción a xogar partidos, vale? Gracias. Unha pregunta suxerencia que, bueno, retoma un pouco xa falado, pero neste caso ten que ir fora para practicar o baloncesto. No, a ver, aquí, como digo, hai espacios ao aire libre, pistas polideportivas ao aire libre que, bueno, que teñen canastas e se pode practicar, e no pabellón... Pero con este tempo, alcalde... Claro, no, porque con este tempo o que nós temos é aínda algunhas horas libres. A veces non son horas moi prácticas, pero bueno, durante a semana, donde, se alquila, pode practicarse no pabellón o deporte que queras. É inviable outro pabellón? No, eso é absolutamente inviable. Tapar unha destas canchas, acondicionalas, complicado. Bueno, eso mellor se podría estudiar no futuro. Eso mellor si se podría estudiar. Unha especie de teito aberto, como decimos, aberto nos laterales, bueno, eso sí que a mellor é unha cuestión que se pode estudiar no futuro, sí. Preocúpalle a ciudadanía o tema do deporte, sobre todo os seus cativos. Xogador de baloncesto, por iso. Me gusta o baloncesto, por iso. Pois, efectivamente, claro que... Xoga algo xa non? Sigo xogando, sigo xogando. En amateur ou algún equipo ou como? Bueno, temos aquí un equipo no seu momento eu xoguei a baloncesto, no seu momento na Salle, logo cando deixar daquela, montamos un equipo federado para seguir entre compañeros e amigos e veciños daqui, seguir xogando a baloncesto, e sigo ainda. Estou vendo aí unha bufanda. Podeme pasar a Ángela de produción a bufanda un momentiño, xa que estamos falando do deporte, porque é bastante xiareiro. Eu, xa sabedes que son o speaker do Obra, é a que leva os partidos ou ten outra? No, esta foi... Esta é un pouco homenaxe a Copa do Rei. É verdad. Isto é porque nós, desde fai moitos anos, colaboramos co Obradoiro, porque hai un par de equipos que entrenan aquí, das categorías inferiores do Obradoiro. Entón, levamos moitos anos colaborando con eles, non? O amor ao baloncesto, un o ten encima, como digo, sigo xogando, xa non corro, nin salto, como antes. Bueno, altura ten, agora corro detrás dos rapaces de 8 anos. Outra pregunta escrita, e penso que queda como moito outra. Miña pregunta para o alcalde é que cando pensan desbrozar as ramas das árbores porque interrompen a visibilidade nas cunetas e pistas? Bueno, desbroce. Sí, facemos aquí, mira, temos 2 tractores todo ano traballando, non? Pero nunca chega. E máis nun sitio como Galicia e con unha climatoloxía como Galicia, que, ahora no inverno non, pero cando chega maio, cordacho 15 de maio, 15 de xuño, tens que volver a cortalo. E agora estamos intentando, no que é nas zonas máis altas, ramas de árbores, etc., facer que moitas xa tiñan, temos que dicirlo, é unha obligación dos propios propietarios, porque o árbol ten un propietario, que eso moitas veces se nos olvida. Sí. Eu sempre digo, un propietario que limpia o seu árbol, a súa leira, non lle costa tanto, e cantos cartos non se aforrean nun concello para destinar a outras cousas. Pero, bueno, o mundo está montado como está montado, e como vedes falo abertamente. E é certo que é algo que estamos xa este ano, pois, pouco a pouco implementando. Mira, de feito, veño dunha xuntanza na Xunta de Galicia para que precisamente nos boten unha man, pois prestándonos tamén material para precisamente seguir cortando estas zonas máis altas, copas de árboles, ramas de árboles que quedan máis altas, que non chega ao noso tractor, pois fíjate, que ha caído ben para esta pregunta. Imos escoitar outra, penso que é a definitiva. Bueno, queremos programar algunas clases de español para aprender el idioma. Somos 3 chicos de árabe de Argelia. Queremos aprender el idioma y bueno. Pues mira, nunca se me pasaba por la cabeza, pero tomo nota porque si efectivamente tenemos aquí a 3 veciños que
veñen de fora e para labrarse un futuro mellor, pois necesitan aprender o español, pois, oye, pois tomo nota Incluso galego podería encaixar. No, evidentemente, ¿no? español e galego. Pois, obviamente, oye, pois, si podemos prestar ese servicio, eu creo que para algo estamos, para intentar botar unha man que non necesita. É posible, bueno, pues un case tanto de castelán como de galego para que lle sexa máis doado esa ir adiante no seu... Fíjate que aquí levan moitos anos con as clases de inglés, etcétera, que, era unha demanda que había de fai moito tempo, cada vez é menor, porque ora os rapaces xa veñen que co chip do inglés, non é como nós, saben as cousas en inglés, as series en inglés, saben todo en inglés, pero nunca se nos deu esta circunstancia, fai que pensar e que reflexionar por toda esta xente que ven, o que ven de Iberoamérica non, pero que non ven de Iberoamérica, claro, efectivamente. Darlles as nosas ferramentas lingüísticas, efectivamente, ¿no? Graciñas, de verdade, a todos os veciños e veciñas que participaron, a todos aqueles que están atentos a ver que lle preguntan os seus conveciños e que responde o alcalde. Sorprendello algunha pregunta? Bota de menos algunha pregunta? Vostede estivo lle dando que me preguntaran os veciños. Que lle pareceron as cuestións, alcalde? Bueno, pois saliron cuestións que suelen ser repetitivas nas reunións parroquiais, o tema das pistas, o tema que falaban do urbanismo, que xa teño falado máis veces, o tema dos broces, ao final a xente pregunta o que lle preocupa. Bueno, pois podían sacar outro tipo de problemáticas que temos, pero, bueno, as que sacaron, pois somos, como digo, conscientes de que están aí, e non deixan de preguntar cousas, como digo, que preguntan pois, cando vas tomar un viño nunha cafetería ou cando tes unha xuntanza parroquial. Cando ven por aí o que lle cuestionan. Alcalde... directamente cando pregunten directamente a través das líneas do Concello ou veñan a falar directamente co alcalde aquí á alcaldía, que as portas están abertas sempre. Entón, pois sabemos que son preocupacións que seguramente veredes como nos outros concellos, habrá matices entre uns concellos e outros, pero comuns. Moitas son preocupacións comuns, moitas. Pois, alcalde de Vedra, graciñas por atendernos, Carlos Martínez, o primeiro alcalde que resposta así, de forma aberta, ás preguntas de veciños e veciñas. Graciñas, Carlos. Nada, gracias a vos. Grazas.